Oiche, entonces ainda podemos ver o 037. Sí. Claro. Mira que rodas levaba detrás. Un score, mira o score. Ese é o RS2000, ese é o RS2000, Creo que todo. Non, non. Que? Non, é Cosmo, non. Non, xa verás. vai atrás. Me acordo. Eu penso que sí, Penso que é o 2000, Sabes que na letra dientes? 205 ainda é bonito. Mira, o 309 de dentro. Pero veña aí toda a tropa ahora. Estás pandaricado, non? Sin exprimir nada, sin exprimir. Isto anda ben que este. Mira o M3, pero veñen os aparatos todos. E agora como corren? E tiña falta de ir verterado. A ver se usando como bichado. Ah, como clareado. Pero lo que vai os aparatos. Para un pouco. Este debe ser Toño Villar, non? Sí que é Toño. E o detrás debe ser César, non te penso nada. Sí que é César. É o tarolo detrás? Sí. Este con este corre subido. Ai, que caixa, Vai. E que era iso? Ai, eu gosto de ir com o gano. Calma, cara. No final volven todos. E agora como vai ser este? Vai para Ai, como bueno. A muerte. Non é como era. Dille aí que lle fala, Dani. Falalle. Non te fai falta que lle diga que lle vai falar. Dani, falle así, falle así. Lle fai falta que vas cruzado como un tiro por aí. Carallo, pero 0.37 ainda ben agora, ao mellor, Sí, por iso sí que Os dous veñen ao final. Claro. Para que espere a xente. compañeiro. Permítelo. Un rabo deixaba para arrancar. Ese tirou de diante. Este debe ser Magariño. Este Metan. Cacharro, non me olvido de pé baixo. Ai, Dios. Correu, vas. Viña na autopista Corea. Se levamos a caixa de sempre daquela, non? Custoia, ven, Custoia. O cierre, O coche moi parecido. Carrillero de alto, siguen na misma.
Este é do noso, Mencía. Ah, ese é do Jesús Elías. Sí. Que non hai máis coches. Vamos,